encantada de estar aquí con esta xente tan loitadora, realmente, con la sanidade pública, con los derechos deles mesmos, dos familiares, en todos nós, porque hoxe podemos estar sas, mañá podemos estar enfermos. O dereito á saúde é un dereito esencial, pero deixar de dar un tratamento a unha persona que sufre é un problema, é algo realmente intolerable. Entonces creo que a vosa loita, desde logo, tedes o todo o noso apoio. Simplemente decir dúas palabras da hepatite C, porque realmente non é unha enfermedade, non sempre é unha enfermedade, non? Pero é unha infección que ao principio se contaxiaba, pero non se conocía, o virus se chamaba non ano B, porque non se conocía, non se identificara. Despois, incluso despois de coñecerse, hubo problemas por os cales se siguió infectando a xente. É unha historia moi longa, unha historia que ten cousas para non dormir, que supoño que las falarán Leticia e Julia do tema, pero eu quería decir que en este momento está unha contraposición de, por un lado, a sanidade pública, o dereito á saúde e a sostenibilidade do sistema, e por outro lado, os dereitos das multinacionais, das grandes empresas, que moitas delas estuveron incluso implicadas na propia infección da xente. Son empresas, sobre todo Gilead, ¿no?, que é unha empresa que ni siquiera descubriu o fármaco, sino que comprou, elas seguramente lo dirán, e en este momento está defendendo os intereses deles por riba dos intereses dos pacientes. Cando o virus non se coñecía, pois non se coñecía, pasou o que pasou, pero todas as persoas que se contagiaron despois dos anos 90, moitas veces foron por fracasos do sistema sanitario. Entonces, é normal do sistema sanitario e das empresas que o rodean, ¿no? Habería que ver, pero é normal que o que o sistema produce, o sistema resolva. Entonces, vamos, a saúde para todos non quere decir que si o problema fora dos pacientes ou do aire ou do que sea non se resolva, pero este é un caso incluso máis especial se cabe. Entonces, simplemente felicitar a plataforma, decir que hepatitis C non sei se será tratar algo bo, porque desde que chegaron parece que chegou alegría, todos cantando, todos falando, todos gritando, que parece máis anos que non, ou se te contasiados ou que non. Entonces, hasta aquí que les falen, a miña esquerda está Leticia, a miña dereita Julia, e ahora vos vamos a contar, van a contar o que sexa eles. Logo faremos un debate, dentro do debate eu sou disposta a todo o que sepa e a todo o que leín sobre eso, pues, sobre que hablan sobre os problemas, e aquí temos a Joshua que nos vai a moderar para que non nos salgamos de mal. Entonces, que non é para ti, Julia? Pois sí, así que un pequeno guión, mi primeira vez en público. Bueno, en primer lugar, dar as gracias a todos e a todas por compartir esta tertulia, que nesta situación, como comentaba ela, que é dolorosa, pois está en xogo a supervivencia de moitos de nós. Hai unha parte de sufrimento emocional na que sentir a cercanía da xente que nos rodeáis, pois, bueno, si ben non nos cura, pois si nos dá forza para seguir adiante nesta lexítima loita polo dereito constitucional como é a protección da saúde, non? Logo tamén quero dar as gracias a nos compañeros da plataforma e sempre presentes como unha piña. Ben, entonces pasamos a falar da hepatitis C como enfermedade. A hepatitis C é unha enfermedade causada por un virus, chamado virus C, da hepatitis C, que se transmite polo sangue, única e exclusivamente polo sangue. Non é fácil de contraer. É un bicho que vai roendo fígado pouco a pouco, sen dar mostras claras de actividade. De feito, pode pasar moitos anos sen que o seu portador note os efectos devastadores da acción deste virus, non? Bien, a expansión da infección da población en todo o mundo ten moito que ver co feito de que o virus non se manifestase científicamente ata o ano 1989, polo que antes era dificilmente tratable con eficacia por falta de conhecimento, ¿no? Temos varias vías de transmisión, sempre sanguíneas, é un proceso difícil.
temos primeiro a propagación a través do sistema sanitario. Foi a través do propio sistema sanitario onde o virus atopou un eficaz mecanismo de protección a través do uso de material mal esterilizado, de feito as antiguas agullas de cristal, seringas de cristal que se limpiaban un poquinho de alcohol, logo na propia cirurxía, e por transfusión sanguíneas contaminadas. Pero bueno, isto non por negligencia, senón pues eso, por falta de conhecimento suficiente naquela época. Outra vía de transmisión é o uso de drogas inyectables na época na década dos 80, dos 90 tamén. Estas dous vías de transmisión son as que fan que hoxe haya miles de infectados e infectadas de hepatitis B, non? Logo temos unha difícil transmisión por vía sexual. Esta é moi pequena, sempre que o sangre te que penetrar no torrente sanguíneo, non por contacto non se transmite, non? Ben, e finalmente mencionar os casos de transmisión de nai a fillo. Aquí a manifestación do virus se presenta de un modo moito máis perverso. Non é unha vía frecuente, tendo en conta a proliferación das infecciones nas últimas décadas, o número de casos ten que ser tomado en consideración, remarcando o feito de que estes nenos e nenas, estes mozos, mozas, menores de edad, en cualquier caso, pois conviven co virus desde o seu nacemento. Moitos deles xa teñen o fígado danado. Por iso, desde a Plataforma Galega de Afectados, pola hepatitis C, facemos hincapé nestes casos desde o primeiro día, que é algo que sempre lembramos e reiteramos, bueno, pois porque eles son os nosos fillos e, de alguna maneira, pois a súa vida é máis valiosa que a nosa propia, non? Bien, o virus é un, pero ten distintos xenotipos, hasta sete. Os xenotipos poden chamarse como as cepas, como as da gripe, que determinan a resistencia de cada persoa a ser tratada. Logo vamos a falar de que hai máis tratamentos e, según o xenotipo, pois poden establecer un ou outro, pero antes de un solo tratamento. O xenotipo que tiveras o funciona ou non funciona, pero solo había o tratamento de interferón, do que vamos a falar agora, non? Bien, e logo tiene cinco fases, desde a F0 a F4, sendo F0 unha fase asintomática, desde o F1 hasta F4, que comeza unha inflamación do fígado, é unha actividade viral que vai a máis desde F1 a F4, a maiores hasta F4, que é a conocida como cirrose. É que me sale fibrosis, bueno, que intento falar galego, o sinto. Bien, e vale, entonces esta enfermedad é conocida como unha enfermedad silenciosa. Bien, porque a maioría das persoas afectadas non saben que o padecen. De feito, o virus non dá señales de actividade hasta que hai un dano hepático que normalmente termina en grave e irreparable. Unha gran parte dos casos agora identificados de doentes de hepatitis C, estamos nunha fase moi avanzada. Quere dicir que levamos a moitos anos vivindo con este inquilino indesexable. Levamos moito tempo sendo atendidos por nosos médicos especialistas nos hospitais públicos, estamos afeitos a manexar pues, con todas as dificultades facilmente imaginables, pois a dor, o medo, a angustia e incluso a tristeza, non? Así é todo, a forza da vida, pois non sabemos como, pero fae que somos, que seamos capaces de tirar para adiante, pois sempre coa esperanza de que aparezca un avance científico que chegue pois, a tempo de salvarnos a vida, non? Ata agora non había ningún tratamento eficaz. Falamos dos tratamentos convencionais. O único disponible era unha combinación de dous fármacos, o interferón e a ribavirina. Este era para todos os casos, como comentaba antes o xenotipo. Era o único, o xenotipo podía ser máis propio ou menos de curación, pero solamente había isto. Entón, a única posibilidad de tratamento que os especialistas nos podían proponer pues, era unha longa quimioterapia. Realmente unha quimioterapia que además tiña unha duración entre 6 e 12 meses. E aparte con unha tasa de curación realmente baixa. Falamos de un 30-40% de curación.
Y luego, bueno, con unos efectos secundarios pues realmente agresivos, devastadores, graves, duros. Así, por eso este dato es muy importante, porque nos de moitos de nós pues, nos hemos sometido a estes tratamentos unha vez, dúas ou máis. Bueno, logo aparte está a confianza nos nosos médicos. Nosotros nos temos, necesitamos, queremos ter a confianza nos nosos médicos, que son os que nos tratan día a día, que saben como están, incluso nos coñecen a nivel personal, nos confiamos neles. Si te manda a facer o pino a puente, pues fijas. Quero dicir que se tens que poñerte o tratamento de terceiro con todas os efectos secundarios que conllevan, o faz unha vez, e dúas, e as que faga falta. Venga, así chegamos ao ano 2012, onde empezan unhas novedades terapéuticas. Hai unha primeira xeración de novos fármacos que son Telaprevir e Voceprevir. Pero estes dous sempre estaban en combinación, con el interferón e la ribavirina. Con esto se consiguieron unas tasas de curación mayores, hasta un 60%. Pero de todas formas, los efectos secundarios eran todavía peores porque, bueno, pues porque este conjunto era más tóxico. Bien, entonces aquí, en este punto, pues se produce el gran acontecimiento esperado. Un gran acontecimiento que debería ser motivo de alegría colectiva y de un inmenso alivio para los doentes, ¿no? Que era el descubrimiento de nuevos fármacos capaces de curar a enfermedad. Bien, entonces aquí llegamos a finales de 2013 con la última sedación de fármacos. Bien, en las áreas sanitarias era de sobra conocida a llegada de estos fármacos, una batería de nuevos fármacos de gran eficacia en la eliminación de virus. Hablamos de que podemos llegar a pensar de erradicar enfermedades, ¿no? Con unas tasas de curación entre un 90 y 95%. E con os tratamentos máis curtos, entre 12 a 24 semanas, 24 semanas por se, casi todos están establecidos en 12, depende da persoa, pero lo normal é que 12 semanas, sen apenas efectos secundarios, porque a súa toxicidade pois, é infinitamente menor que os usados hasta ese momento. O sea, evidentemente non hai ningún medicamento que sea totalmente inocuo, pero ciertamente que con estes novos tratamentos pois, que te levantas cada mañana y puedes arreglar tus labores y tu trabajo y tus quehaceres pues, con una vida normal, no ahí tirando del cuerpo como tirando con interferón. Hay gente que no se puede hidratar, ¿no? Entonces esto es una alternativa pues, con una expectativa bastante agradable. Bien, estos tratamientos aprobados en Estados Unidos a finales de 2013. El primero de ellos fue o principio activo se llama Sofosbuvir, conocida marca como Sovaldi, está conocida, ¿no? He autorizado por la Agencia Europea de Medicamentos en Janeiro de 2014. Bueno, aquí empieza o pesadelo. Hay mensajes esperanzadores, pero ninguno se pone en práctica. No llegan efectos concretos sobre que esos mensajes esperanzadores se reafirmen y nos podamos acceder a esos medicamentos, ¿no? O precio es un problema. La Unión Europea no negocia un precio. Cada país ten que negociar pues, con el laboratorio, independientemente de la Unión Europea. Y en España no se aprueba esta financiación, ¿no? Luego, en junio, Francia propone que todos los países paguen una política de precios común para conseguir que se abaraten los medicamentos. Y aquí España nuevamente no apoya esta iniciativa, ¿no? Luego, lo verán, la ministra Ana Mato, que Ana pode che chamar calqueira, pero Mato, de verdad, que parece un apelido, posto a propósito, de verdad. Entonces, fai declaracións anunciando a aprobación inmediata dos primeiros fármacos en España, que en ese momento son dos, o Sofosbuvir, Sovaldi, que chamamos antes, e o Sinemprevir, Polixio, conocido por nombre comercial Polixio, conocido en casa. Bien, o tempo de negociación cos laboratorios desde o Ministerio Ministerio de Sanidade durou 9 meses. 9 meses de espera, xa levamos 9 meses de espera. Hasta 1 de outubro de 2014. E anúnciase que os médicos dispensarán os tratamentos. Anúnciase, pero aún así, ainda chega novembro hasta que podan facelos. Un mes máis. Y asustándose a criterios de priorización dos tratamentos, nos que só entran os máis graves.
Vamos a ver, non só estás enfermo, sino que estás por vida, tens que estar moi grave. Entón, as fases que falábamos antes, de F0 a F4, sendo F4 cirrosis, cirrose, van a tratar só os F4, pero non todos os F4, sino os F4 que están cirróticos descompensados. Descompensados en que están a miques da morte. Quero dicir que non ten moitas posibilidades de vida se que non os tratan, non? Outros son os trasplantados, que aquí hai que comentar que un fígado que nos foi trasplantado pois volve a reinfectarse. Evidentemente, se non negativizas o virus antes, pois o fígado volve a estar infectado. Entón, tamén, cando se fai un trasplante, para evitar o rechazo, paso ao castellano, bueno, para evitar o rechazo do propio corpo, contra ese órgano, tomase inmunodepresores que, se sabedes ou non, é que vais con as defensas, con lo cual, é que evidentemente o virus xa ten o campo aberto, xa ten vía libre, non? Entón, a actividad viral, unha vez que está trasplantado, si non te trataron antes, pois pues, é moitísimo máis rápido. De feito, temos 5 anos de expectativa de vida unha vez trasplantado. Outro caso é os pendentes de trasplante, todo o que acabo de explicar, pendentes de trasplante. Si os negativizan primeiro, pois estupendo, porque o fígado grano novo vai chegar a un corpo sano. Temos un membro da plataforma que foi trasplantado 2 veces. A primeira se había solicitado o tratamento e incluso se le había aceptado, pero o tratamento nunca chegou, porque aquí hai miles de cousas que non sabemos como pasar, porque todo estaba aí de superfugio e non nos enteramos pese a nosa insistencia, ¿no? Bueno, o tratamento foi aceptado e non chegou. E mentras tivo que ser sometido a outro novo plan, que houve que solicitar outra vez máis a medicación que fai unha semana ou así, non? Sí, unha semana. Fai nada que se van de dar. E o señor Feijóo, cando foi o segundo trasplante, dixo, pois tamén ten que estar agradecido por haber levado un segundo órgano, ¿no? O sea, agradecimiento total, bueno, incomprensible. Entonces, todo este pesadelo, que xa é pesadelo de por sí, pois agora ainda por vida se convierte en unha tórtida, porque os cuento, tramítanse as primeras solicitudes e chegan as primeras denegacións. Iso sí se contestan, porque algunas non recibimos contestación. Entón, chegan denegadas. Entón, aquí comenzan as movilizaciones nosas. Por que? Bueno, pois a maioría dos dentes tivemos coñecemento destes avances provocados dos nosos especialistas, además ansiosos de ofrecernos unha alternativa de cura positiva, ¿no? Para mantenernos fortes, porque a afectación emocional cando unha persoa ten unha doenza grave e sobre todo incurable, pois é facilmente entendible por todos os que estamos aquí presentes en moita xente máis. Non creo que sea moi complicado entender isto, non? O sea, a tensión da espera, a ilusión e logo a desilusión, pois é un caldo de cultivo impresionante emocional, non? Bien, entonces, nosotros padecemos unha enfermedad mortal que ahora ten cura. Por lo tanto, queremos que nos cure. Non hai máis, eso é, así que nuestro logo hace tratamentos para todos, pero nos proyectamos máis en procurarnos, non? Entón, se forma a plataforma, que realmente toda a xente da plataforma o único que temos en común é o virus. O sea, quero dicir que aquí hai moita xente de un partido político, de outro, de unha visión, de outra, blancos, negros, xóvenes, de outros. Non temos ningún negro. Tal. Bueno, xóvenes, de outros, nenos, de calquer xeito, somos diferentes. O que temos en común é o virus, simplemente, non? Coño, lo de negro, coño, pues, bien, entonces, porque realmente somos así, porque realmente es que o virus non distingue clases sociales, económicas e políticas. O virus, calqueira persoa pode ser infectada. E calqueira persoa pode ser afectada porque ten un ser querido infectado. Quero dicir, infectados somos moitos e afectados somos todos. Por todas nosas emblemáticas frases, pero é que é así. O vivimos cada día no noso corpo, non? Entonces, falábamos de fase 0, fase 4, evidentemente, a estas alturas ten que haber unha priorización, xa que non se tratan todos, vamos a empezar, bueno, unha priorización
primeros casos más graves, hasta os que se acabe de detectar, hasta o C0, asintomático. E aquí volvemos a facer hincapé nos jóvenes, porque bueno, sí que pedimos algo más, non só queremos que nos cure, por lo menos no caso dos nosos nenos, ¿no? Dos que están máis sanos, que non só que nos curen, sino tamén que non padezan a enfermedade, ¿no? Que non teñan que someterse a tortura que moitos de nos xa tivemos que someternos no interferón. Estes rapaces, además, son futuros traballadores, tienen unha vida por delante, vas evitar bajas, vas evitar ingresos, vas evitar trasplantes incluso, por que non? Que de feito sería máis barato curalos ahora que deis aquel saber en enfermedades, non? Bueno, así, hablando políticamente, tendremos unos futuros traballadores pois non enfermos, non? Igual, que podrán desarrollar a súa capacidade laboral a pleno rendimento, non? Egoístamente, polo goberno. Bien, entonces os médicos especialistas non poden solicitar o tratamento que consideran que necesitamos, senón que deben asustarse a unos criterios, a estos criterios ya mencionados. Entonces, las solicitudes deben ser autorizadas por una subcomisión. Pues vosotros habéis oído hablar de la famosa subcomisión, que era como una barrera que llegabas, pumba, te dabas de frente, ¿no? Que esta subcomisión, que además está formada por patólogos, por médicos, como son o nuestro médico de patólogo de cirugía, de medicina interna, ¿no? Que dice que necesitamos ese tratamiento, bueno, pues él lo solicita. Entonces, do médico pasa a gerencia del hospital. La gerencia del hospital pasaba a la dirección será la sanidad pública, y luego a su comisión. Allí estos hepatólogos, que son tan hepatólogos como nosotros, que nos lo prescribió, pues deciden según sus criterios si se autoriza o se denega, si se da o no se da, ¿no? Después de tomar esa determinación, pues o circuito otra vez vuelta hasta llegar o el patólogo era nuestro paciente, ¿no? Todo este circuito, que es un mero trámite administrativo realmente, pues es muy lento. El que dure un mes es casi lo normal. E moitas veces ten chegado a 2 meses de espera. Quero dicir, un tratamento de 2 meses, pois, entre que tu historial vai e volve, xa estarías tratado, non? O realmente jorobado é que o virus non entende de burocracia, non? Entón, o virus non para. Ese tempo de espera, o virus sigue traballando, sigue jodendo o fígado, alterando a saúde, non? Non descansa, non para. Entonces de ahí que hay mucha gente, la plataforma, que no puede esperar, no tiene tiempo de esperar estas 2 semanas, ni 2 meses, ni nada. Bien, entonces, ante las movilizaciones de los afectados, los distintos gobiernos comienzan a difundir mensajes que eso tenga a idea de confundir a opinión pública, ¿no? O presidente do gobierno, o ministro de Sanidad e o gobierno galego aseguran que los tratamientos están siendo tramitados seguindo criterios científicos. Para nada, ¿vale? Que as movilizacións dos afectados son políticos, para nada, que non están justificadas. Bueno, é máis que casi que somos uns mentirosos, ¿no? Ahora, o que os enfermos temos na nosa conta é que todo isto é moi fácil de desmentir. Realmente é falso. O sea, nós non temos o tratamento. Mires por onde mires, por arriba, por abaixo, por onde mires. Nos non estamos sendo tratados. Esa é a auténtica verba, é a absoluta, non? Ben, entón aquí o problema faz esa visible na rúa, temos asociacións de patólogos, de farmacéuticos e de colexios médicos que denuncian que estes retrasos na administración dos fármacos, pues denuncian as graves consecuencias que ten sobre os doentes, non? Se fala na tele incluso que hai 12 mortes o día en España. Bien, entonces, ante el escándalo público que trae esta realidad provoca, pues el Ministerio de Sanidad por fin convoca a un grupo de expertos para diseñar o plan, famoso plan estratégico de abordarse la hepatitis C. Y aquí entraba algo, bueno, nada, demuestra que durante los meses previos a las movilizaciones de los pacientes, demuestra que el Ministerio no fixo su trabajo. O sea, tenemos que salirnos a las calles.
enfermos, a chovia, a xoiva, o que sexa, para que estes señores empecen a traballar. Que o que parece que van a facer ahora, ante a desesperación dos doentes, porque realmente non temos os medicamentos. Non temos os medicamentos. Bueno, algúns así, estamos tendo, pero levamos aquí casi 4 meses onde podo ir raspando cada medicamento que consigo. Realmente non temos os medicamentos. Ben, entonces, las exigencias nosas, que sempre foron as mesmas, desde o 19 de decembre do ano pasado, que formamos esta plataforma, hasta hoxe, sempre exiximos as mesmas cosas. Nos non hemos cambiado en nada. Non hemos dito unha cosa por outra. Son os políticos os que hacen eso. Nos non. E agora parece que é un intento de levarlas a cabo con este famoso plan estratégico. Como me estoy quedando sin saliva ya, que miña compañera Leticia continúa a parte máis política do tema. Moitas gracias. Para Pereiro, que es el cementerio de Vigo, para quien no lo sepa.
Esa era a miña perspectiva de vida. E tiña 20 anos cando me dixeron tal. O sea, a miña perspectiva de vida era chegar aí os 50. E puntos. E agora, de repente, me dicen que hai un medicamento que me cura, sin pasar as canutas. Que vou estar ben. E teño que esperar a que a estar morrendo e aquí uns señores que non saben nin quen son eu, que me digan se sí ou se non. Pois non, eu non quero estar morrendo para que me dean unha medicación. E supoño que ninguén aquí comprende iso, o sea, non é lógico, pois ata agora o facían. Bueno, a mediados de xaneiro, os políticos anunciaron que iban a xuntar a un grupo de expertos para desenvolver un borrador, para un plan estratégico, para como dispensar o tratamento, tal, bueno, para que aquí se xera, non? Claro, anunciaron a creación dunha comisión para redactar o borrador, e aí quedou a cousa, nos seguimos movilizándonos, dando guerra no Parlamento, dando guerra na Consellería, manifestación, roda de prensa denunciando a súa comisión, porque pensamos que falar, os políticos falan moito, e algúns falan moi ben, a xente confúndese. Eu nestes tres meses, unhas 4 ou 5 veces, tive que explicarlle, pero moi ben, a moita xente, que non, que o que dixo ese político non é nada porque ainda estamos como estábamos. Non? E supoño que a vos tamén vos pasou de ui, xa lo puñal que seguiste, uau, que guai. Verdade? Era mentira. Porque ainda por riba neste tempo, a medida que iban dando cada pasiño cara a relación do borrador este do plan estratégico, iban soltando unha nova. E antes tamén, como dicía a miña compañeira, co de, ui, xa temos o medicamento, ui, xa van a empezar a repartir. Non? Hai xente que está empezando a recibir agora, hai xente que ainda non o temos, moita xente non o temos ainda. Moitísimos e moitísimas. Entón, a finais de febreiro, por fin, din que xa está feito o borrador. Xa conseguiron en 1 mes e medio pariron un borrador. Imaginadvos un parto de 1 mes e medio, non podo. Bueno, dixeron que iba a ser aprobado o 1 de abril. A finais de febreiro, ainda temos polo medio 1 mes enteiro, máis dun mes, de agarda. Que dicides, podedes pensar, bueno, solo é 1 mes. Claro, cando levas toda a vida agardando, 1 mes pareceche a vida tamén. Hai xente que non ten 1 mes para agardar. Hai xente que se espera 1 mes, pasa de F4 ao cementerio. Hai xente que se espera 1 mes pasa de F2 a F4, porque pode ser. Hai xente que se espera 1 mes o fígado novo que lle puxeron escarállase, perdóname, estropéase de todo. E un mes, cando tes o fígado feito polvo, o fígado feito paté, non podes esperar 1 mes a veces. Ou podes, pero ti non o sabes. Non sabes se o teu fígado de repente vai repicado ou vai a manterse. Entón, esperar outro mes, cando levas 1 ano esperando e antes dese ano, xa levabas máis anos sufrindo e aguantando tratamentos insoportables que provocan de todo. Igual poden estropearse o páncreas, os riles, como deixarse sin defensas, como crearse unha... desenvolver unha enfermedade de autoinmune, xa, casos 1000. E despois de todos esos tratamentos descubres que hai un que funciona de verdade e ainda hai que esperar 1 ano. E ainda que me levas 1 ano esperando, ainda 2 meses máis, e despois ainda outro mes. Entón, xa, por unha parte, dís, vale, está aí, está escrito, pero por outra, mosquea bastante que ainda che digan que hai esperar outro mes máis. Pero bueno, empezamos a mirar que o plan si recolle exactamente o que pedíamos. A ver, hai 6 meses din que non, que o que pedimos é unha borrada, hai 6 meses nin tal, pero hai 3 meses dicían que o que pedíamos que non tiña sentido, que tal, que cual, que non sei que, e agora de repente o plan recolle exactamente o que pedíamos. Por exemplo, os criterios ilóxicos que se estaban tendo en conta agora, que era o tema ese de estar a morrer para que chorea, basicamente, de repente non. De repente, calquera que teña o virus pode levar a medicación. Evidentemente, terán prioridade os que teñan unha fibrose máis significativa. A fibrose ven a ser como si houvese feridiñas no fígado, como costas, tal. Son zonas que están máis duras no fígado e iso non ten volta atrás. Entón, canto máis estropeado estea, peor. O
final sí, rexenérase, pero rexenérase se o tes hinchado e punto, vale, pero hai certas cousas, hai un momento no que esa desfeita xa non se pode desfacer, vamos, la de redundancia. Logo tamén, outro dos criterios internacionais que segue este novo plan é que o tratamento se dé a tanto antes. Se o teu médico considera que ti necesitas o tratamento que cho dean xa, e se ti estás nas primeiras fases da enfermidade, o lógico que cho dean xa, para que non vayas a peor, porque dicía antes a miña compañera que ao final é un aforro. O sea, que non sei con que criterios económicos miran a cousa eles, porque eu desde o meu punto de vista penso que mellor que me dea o tratamento xa antes de que teña que estar eso, que dicía, era collendo baixas, sendo médico seguido, necesito un trasplante, pero bueno. Logo, outra cousa moi importante é o tema do diagnóstico precoz. A ver, falaba con meña confi, e tamén falabas ti, non? Do tema de que a enfermidade, en moitísimos casos, no 94%, o virus foi transmitido nun hospital. Nun 94% dos casos. Unha operación, unha transfusión de sangue... Ben, hai moitísima xente que non sabe que ten o virus, porque non lle coincidiu o médico, tiña unha tía que aos 90 anos nunca foi a urxencias. E morreu aos 93, o sea, casi non virou un médico na súa vida. Entón, hai moita xente que non sabe que ten a enfermidade, é unha enfermidade que non anotas. Nos primeiros 15-20 anos hai moi poca xente que anota. Entón, se non tens ningún síntoma, non vas ao médico. Por exemplo, nos cun análise de sangue normal, o único que poden mirar así que poda dar unha idea de que podes ter algo no fígado é que as transaminasas estean altas, máis altas do triple do normal. Pero non ten por que estar alta para que diga que tes hepatite. O sea, podes ter hepatite e non ter as transaminasas altas. E ter o virus e non ter as altas tamén, claro. Entón, por exemplo, hai 15 anos, chavales e chavales que se fixeron un piercing ou un tatu en calquera sitio, en casa dun amigo, non sei que. Aí hai unha vía de infección que non está controlada. Hai moita xente que pode ser que sí, pode ser que non, que a teña. O que dicía, xente que se fixe alguna operación, recibiu alguna transfusión, etc., no hospital antes da ano 92. Hai moita xente que pode que non o saiba. Hai xente que ainda se enterou hai 2 anos de que tiña o virus da hepatite C. Tiña hepatite desde os 80 ou 70 e pico. Claro, é que unha enfermidade que non sabe, un virus, bueno, porque a enfermidade, claro, xa empezas a notarlo, pero mentre só tes o virus, podes non notarlo. Por iso é super importante controlar na poboación en xeral, buscar, tratar de detectar quen ten o virus e quen non, para tratarlas, evidentemente, esas persoas. Logo, que os especialistas sexan as únicas persoas autorizadas a dar a medicación. Sí, gracias. Outra, dispensación inmediata dos fármacos, o que dicíamos antes, de que o médico chama, e ti vas á farmacia e a recolles, non tens que esperar X tempo. E bueno, último punto que é evidente, volvemos na mesma, que non podemos agarrar. Non podemos estar outro ano esperando a ver se algún señor político lle ven a iluminación, lle ven aí o Espíritu Santo e lle din: caín sobre ti para iluminarte, porque os enfermos de hepatite C necesitan a medicación. Non, necesitamos o xa. Entón, bueno, contarnos todo isto, a nos parecenos moi ben, pero, despois de toda a trayectoria que levábamos, non, de que falan, non fan nada, pois estábamos ainda medio mosqueados, ainda tiñamos dúbidas, desconfiábamos, e, bueno, entón nos contan que a Comisión Interterritorial, o que deberían ser representantes das Consellerías de Sanidade de toda España, non? E o Ministerio se van xuntar o 26 de marzo. Iso xa unha data concreta, polo menos. O plan entrará en vigor o 1 de abril. Aí están as datas, iso é o que din, o vallas xa certo. En principio, home, a ver, esperanzados estamos. Porque está aí a cousa. E aparte, hai cinco días ainda, estamos falando que empezamos a xuntarnos o 19 de dezembro. E estamos falando que o medicamento
se aprobó en Europa 1 de xaneiro do ano pasado e en España empezou a darse en outubro. Bueno, pois hai 5 días nos chamaron para dicirnos este o plan, e radio, dadenos a vosa opinión, a ver como está, non sei que, non sei cuantos, miramos que o plan contén xusto o sustiño que pedíamos, que antes nos dicíamos que, nos dicíamos que como pedíamos iso, que buah, que flipas, tío, buah, que pasa, colegas, que imposible, e de repente xustiño que pedimos. E ainda por arriba, pasaron de ignorarnos, 100%, e chamaron de tireiros e de todo, a dicirnos, bueno, que estábamos marchándonos xa, nos estábamos marchando, que a prensa facer un pouquinho. Pasan de todo iso, a de repente, vou votar en contra de tal cual, pasan a ternos en conta. Entón, agora, nos propoñen, aparte de pedirnos que demos a nosa opinión sobre o plan estratégico, se hai algo que hai que mellorar, se non, se tal, aparte, propóñenos que tanto esta plataforma como a Asociación de Hemofílicos e a Asociación Galega de Trasplantados e Trasplantadas que participemos tendo conta de que se vaya cumprindo este plan con capacidade crítica e de denuncia de se hai alguna irregularidade en ese desenvolvemento do plan, que o podemos dicir. Un plan que empezaría a funcionar iso 1 de abril sería ata finais de 2017 pretenden ter tratadas e tratados aos enfermos e enfermas de hepatite ou portadores e portadoras do virus, porque ao final seguramente chegue para máis polo menos de F2 en adiante. O F2 é cando empeza a notarse a fibrose, porque en F1 casi nin se nota, hai, pero ainda non se nota moito. Pois, desde F2 a F4 deixaros todos tratados e tratadas, F0 e F1 en algúns casos. Por exemplo, un que non fai moita gracia, as mulleres temos sorte, porque se nos entran ganas de ter fillos, a mí xa entraron unhas ganas da hostia de ter fillos, pois, solo con eso, con estar aí na fértil, evidentemente, se é unha muller de 90 anos, non pode dicir que non ten un fillo, non lle creo ao médico, pero podemos dicir, quero ter un fillo, ah, pois estás en F0, da igual, eu chego o tratamento. Podemos. Pero, sí, sí, tal cual, é un pouco así, vamos, F0 e F1, pois casos concretos, casos que decida o médico, casos con outras enfermidades que podan afectar, ben. E bueno, entón, vou a ir avanzando, a mí o que me flipa moito, e eu penso que a todos nos flipa, que nos están dando exactamente o que pedíamos, sen problema ningún, xa nos dicen que nos van a dar, hacer esto, coño, si esto pedíamos, esto también, exactamente. Un ano tardaron en todo iso. Tardaron 6 meses en negociar o prezo dun medicamento, que xa estaba requete implantado en Estados Unidos, xa sabía que funcionaba, que en Estados Unidos leva 2 anos e pico dándose, Francia, que Francia propuxo, porque a Unión Europea vamos a negociarlo cada un por a súa conta. Sí, Francia propuxo de pedir, eso é unirse todos os países, porque ainda que a Unión Europea deu permiso para negociar por separado, oye, pois España dixo que nin de coña, e ainda despois de negociar o prezo ainda non se daba, ainda non sei que todo este rollo para que, xa, ao final, todo isto se trata de pasta, trátase de cartos, trátase de mercados. A única conclusión que se saca de todo isto é que toda esta loita foi porque estaban buscando como gañar pasta a eles, como... Non é normal que despois de tanto tempo nos dean exactamente o que pedimos cando morreu xente polo camiño. Porque morreu xente que podía ter recibido os medicamentos, e morreu porque esta xente non lle daba. Entón, ao final, o único problema que era de pasta. E aquí, en Galicia, nos dixeron, nunha reunión, nos dixeron que aquí en Galicia o problema non era económico, verdad ou non? Tal cual, O sea, que nisequera era unha cuestión de non hai cartos. Era unha cuestión de canto vamos a añar, que senón non ten sentido. Non sei que era, eu non teño nin idea. O que sí que teño claro é que se a saúde é un negocio, os pacientes son clientes. Sí.
es que ni quiso, es que no somos nada. Es que no somos nada. Es la prioridad, ¿no? Bueno, no pues, somos nada. Muy bien. Gracias, de verdad que estedes moi, bueno, o tema que estedes moi, moi eso, pero hai o tema económico. Un pouco tarde económico, pero veredes de reforma. A xestión política foi absolutamente nefasta. Ben, o problema económico é que está, hai unha, está na privatización da sanidade. Por que? Ese fármaco que ides a tomar nin siquiera debería venderse con innovación terapéutica. Porque sabedes que non debería patentarse porque é un fármaco que nin siquiera Gilead fixo nada por investigado ou comprou, como sabedes, a Farmacel por unha millonada para venderlo moi caro e agora se sabe que realmente ese fármaco xa estaba patentado para tratar os pacientes con VIH ou con os pacientes con VIH que moitas veces están infectados con virus hepatitis C, deronse conta de que había unha rapidez, os virus disminuían, entonces foi cando Gilead comprou ese fármaco. Entonces, non ten dereito a vender o fármaco a esas cartos porque non ten dereito Gilead a insoster o noso sistema sanitario. Porque veredes, si realmente se ve, se, o tratamento de hepatitis C son 43.000 euros o ano, en 3 meses. Si tes cirrosis pode ser 96.000 euros. Hai, como decides, está aprobado para a maioría de C2 variante. En Galicia vamos a poñer que hai 40.000 aproximadamente pacientes con hepatitis C. Vamos a pensar, si se trataran as 40.000, os cartos serían 1.700 millóns de euros. E o orzamento sanitario é xustamente o doble, 3.400 millóns de euros. Que deixamos de facer? Deixamos de atender as parturientas, aos servicios de urxencia, que deixamos de facer? Ou realmente van a incrementar o orzamento? Non, van a incrementar, porque vos sabedes que os correcortes están cada vez haciendo semicarros que non teñen dereito, a xente de menos de 26 anos non ten dereito, cada vez hai menos dereitos, cada vez hai menos de todo, e cada vez hai máis privatización. Entonces, cal é o enemigo? O goberno? Sí. A farmacéutica, sí. Entonces, eu diría que, mi opinión, que con todo que a loita que fixeche é realmente increíble, realmente solidaria, realmente todos xuntos que dá gusto, debería exixir para mí dúas cousas máis. Que se despatente o fármaco e se venda como se ten que vender como xenérico, se acaso fabricado aquí, é posible. Porque en Europa, dixeron cada país que faga o que considere oportuno. Si quere despatentar o que despatente, a la eles. Entonces, o goberno, Alonso, podería despatentar o goberno, Rajoy, o que sea, despatentar, e venderlo para que todo o mundo realmente teña dereito a tratarse de hepatitis, a tratarse de cancro, e aí un sistema sanitario cada vez máis recortado. Porque o día seguinte da reunión de hepatitis xa estaba aí a señora da Asociación contra o Cancro exixindo as últimas innovacións terapéuticas do cancro super caras para que tamén tal. Entonces, siguiente. Entonces, ¿tenen dereito? Si funciona así. ¿Tenes dereito? Todos si funciona así. Pero, non é imposible si fuera unha patente, si fuera, pero como non ten nin por qué, eso é xero. E despois, o siguiente paso é transparencia. Non pode ser que unha casa comercial de idea que xa non se enganou con Tamiflu, con Tamiflu da gripe, cando te engane e te engane alguén vai a túa casa a roubar, non lleves a porto que facer. É unha farmacéutica impresentable, e máis de Dona Rasfield, que o da Guerra Vida é impresentable. Entonces, esa farmacéutica que enseñe e que diga os resultados de todos os tratamentos de hepatitis C en España, porque non nos dá.
A Asociación para a Defensa da Sanidade Pública lle pideu moitas veces que todos os resultados, o que está pasando, os efectos adversos, o que pasa, tal, que sean públicos. Por que non están públicos? E despois, como é posible que o plano estratégico o fixeran 10 médicos dos que non estaban na nómina de IDEA? Entonces, hai demasiados problemas encima da mesa, entonces eu diría, primeiro, un fortísimo aplauso por conseguir o que vos pedíades e por conseguirlo. Pero, a siguiente paso, creo que debemos defender o sistema público voso e o de todos. E a voso o tratamento non pode estar contradictorio co tratamento dos demais. Por lo tanto, o siguiente paso é o outro. E iso debe ser, pero tamén, para finalizar algo.